Estando na visualización do noso Excel Learning, pode ser que a presentación non se nos vexa. Aquí a podemos ver perfectamente. Podemos quitarlle a voz. Pero imaxinámonos que non se ve a presentación. Que facemos? Seguimos baixando un pouquiño e nos ficheiros anexos podemos ver que hai unha link que podemos descargar. Descárgasenos unha carpeta, agardamos onde prefiramos para despois abrila. É unha carpeta comprimida, non pasa nada. En canto a intentamos abrir, se descomprime e temos a carpeta real, que sería esta. Buscamos o documento geniali.html. E esa é a versión do Geniali sen internet, offline. Como vedes, podemos escoitar, podemos interactuar coa presentación e hasta resolver os seus xogos.